Otra tarde de directo, otra tarde de confinamiento. Estamos de novo aquí para facer os máis levadeiro. Hoxe traemos unha persoa que creo que vai ser moi positiva, que a escoitemos falar, que nos informe ben, porque igual que estamos transmitindo, facendo un directo por Instagram, tamén recibimos moita información que non é veraz sobre, pois, o tema que está acontecendo agora, emerxencia sanitaria, a pandemia que estamos sufrindo todos e todas. Por iso que esta persoa que vai entrar agora en directo, que é unha investigadora do CHUC, pois creo que nos pode aclarar moitas cousas. E creo que a xente sí que o tomou en serio, porque nas preguntas que na historia que deixo para que a xente deixe as súas cuestións, as súas inquedanzas, ni mu ni más, en plan, todo o mundo. Houve xente que sí que mandou algunha pregunta, son claramente persoas que se dedican á ciencia, pero bueno, o resto, todos caladiños. Pois, imos a ver se xa está por aquí María. Damos un minutiños máis que se conecte. Nada, como sempre, agradecervos mil de que vos apuntedes a estos directos, que vos gusten, xa están todos subidos no Instagram TV, tamén no YouTube e por aí. E di que podes compartilos os que máis vos gusten, velos mil veces e facer o que queirades con eles sempre que non sexa denigrante. nada, a ver se xa está por aquí. Esperamos un momentiño. Mañá aproveito para xa para decir que vamos, bueno, o directo de mañá vai a continuar por esta liña, é dicir, seguir informando sobre o que está acontecendo. Tampouco quero que se volvamos directos super serios e que rompan a dinámica esta das brincadeiras, que, por exemplo, onte que tivemos con Marcos Pereira, que estábamos de risa toda a tarde, pois non. Pero igualmente creo que hai que tamén aportar pois, contido que sexa iso. Trascendente de verdade, non? Que sexa bo de consumir. Xa está por aquí María, conectamos xa con ela. Pois xa se está conectando. A ver se xa está. Boas. Hola, ¿qué tal? Ben, ti que tal? Ben, muy ben. Bueno, antes de nada, agradecerche mil que te prestaras ao directo, que nos abriras este ratiño de tarde do teu día a todas e todos nós. Antes de nada, quería pedirche un favor ou preguntarche algo, se era, como ti es investigadora, estamos nun momento pues, no que todo o mundo ten moitas preguntas sobre o que está acontecendo, se non te importa responder certas preguntas que manda xente ou así, de, pues iso, non? De moitas veces temos eses medos que os medios axudan un pouco a alimentar, pues se nos resolves ti tamén. Sí, encantada. Todo o que eu poda resolver, encantada de facelo, sin problema. Pois, si queres, podemos comenzar por saber no que traballas, a que te adicas. Bueno, es directora do grupo de investigación CELCOM, ben pronunciado, do INIBIC, do CHUC. Supoño que se lerá a mellor de forma anglosaxona, pero sí, que é o teu día a día no traballo? Bueno, eu traballo no Instituto de Investigación Biomédica, que é o INIBIC, que é un instituto de investigación do Complexo Hospitalario Universitario da Coruña. En concreto, no noso grupo de investigación, bueno, está formado por xente moi xoven e tamén contamos con clínicos do Complexo Hospitalario, como o xefe de Servicio de Dermatoloxía, o director e o ciruxano da Unidade de Mama, Benigno Acea. Pero principalmente está formado por xente xoven, por investigadores postdoctorales e máis por investigadores predoctorales. E o que facemos no grupo é estudiar mecanismos de como queremos coñecer como se reparan os nosos tecidos para poder entender o proceso degenerativo que ocorre en patoloxías asociadas á idade, como por exemplo a artrose, que é unha patoloxía degenerativa da articulación.
Estos mesmos mecanismos que estudiamos en reparación e rexeneración tisular tamén os estudiamos porque son os mesmos mecanismos que utilizan as células tumorales para poder migrar e establecerse nunha metástasis. Entonces, utilizamos a mesma metodoloxía, teñen similitudes porque as células tumorais utilizan estos mecanismos para poder combatir a metástasis. En este caso, estamos máis enfocados en cancro de mama e en melanoma. Son os modelos que estamos estudiando ahora mismo no laboratorio. E o noso día a día, bueno, sobre todo no meu caso, eu antes facía moitísimos experimentos, pero creo que xa fai máis de 8 anos ou 10 que non collo unha pipeta e cando me paso polo laboratorio, pois a xente dime, non, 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 non te preocupes. Entonces, eu máis ben estou a nivel de ordenador, diseñando proxectos, escribindo artículos, e bueno, supervisando e dirixindo a xente que realmente está facendo o traballo no laboratorio, que son os responsables dos resultados que obtimos durante estos últimos anos e que seguimos traballando neso. Estive vendo entrevistas que che fixeron, nalgúnas decías, non, que estabades nun momento dos proxectos moi moi positivos, moi vos, pero que, bueno, o que acaba de acontecer acaba de parar a maioría destes proxectos, non? Sí, bueno, ahora debido á situación especial, pois claro, non podemos acceder aos laboratorios. Ahora durante estas, a partir de fai un, de, bueno, de cando se levantou un pouco a situación, pois no noso grupo están indo ao laboratorio dúas personas porque traballamos con células aisladas de tejidos de pacientes e bueno, requeren uns cuidados e a verdade que para nós son como oro, non podemos permitirnos o luxo de perdelas. Entonces, podes esperar un segundo cosas do directo que dan aquí a miña pequena con todos os Para nada, para animalitos. nada. Sí, espera un segundo. Pues aproveito para decir a toda a xente que nos está vendo que se quere deixar algunha pregunta, pode facelo aquí nos comentarios sobre a situación que está pasando. María, con gusto, la pode resolver. Perdona, que non me acordo ni o que te estaba dicindo. Nada, nada. Como é Non o me... día a día iso nun laboratorio e sobre todo agora, non, tratando un tema que hai un reloxo detrás Ah, que vai sí. cobrando vidas? Sí, a verdade é que temos que ser moi conscientes que é verdade que estamos ante unha urxencia e necesitamos destinar fondos a investigar para poder combatir a COVID-19, pero temos que ser conscientes que non podemos paralizar as investigacións en outras patoloxías, porque ao final o cancro é outra pandemia, as enfermedades neurodegenerativas igual, enfermedades raras que afectan a nenos, etcétera. É dicir, a investigación en outras patoloxías non se pode parar. En ningún tipo de investigación se debe parar, porque ademais non sabemos de onde vai a vir a solución, nin para a COVID, nin para o cancro, nin para outra enfermedade. Por lo tanto, si hai que aumentar a financiación, hai que aumentar fondos extras para a COVID, pero non se poden restar de outras investigacións. Eso é algo que temos que ter clarísimo todos. E que esperamos que os nosos políticos tamén. Explicabas o primeiro que o vosso traballo que era iso, detectar cando as células, pois, queren as células que están en insulaninas, queren saltar a outras, que grazas a vosa investigación vos puideron mover, non, entendo así, a traballar tamén co tema do coronavirus, se non, non ten nin mal. É dicir, que pode haber... Sí, bueno, non é... Sí. Sí, non é que nos moveran a traballar, o que pasa é que, bueno, por exemplo, o Instituto de Salud Carlos III sacou unha convocatoria para presentar proxectos que podan combatir de forma urxente a COVID-19. E todos os grupos de investigación, é verdade, cando eres investigador e surxe un problema, empezas a ler, pois empezan a surgir ideas, é algo innato. Entonces, bueno, ante esta situación, pois no noso caso, puxémonos a ler artículos científicos sobre a COVID-19 que, bueno, foron salindo a velocidade de vértigo e siguen salindo ahora mesmo. Surxeunos unha idea, porque nós traballamos con uns fármacos que deseñamos con un grupo de química do CICUS de Santiago de Compostela, que son péptidos, son pequenas secuencias das proteínas, e ti o que fas é diseñar esos péptidos, ese pequeno trociño da proteína, para interferir ca súa actividade, con unha actividade específica, porque as proteínas son as executoras do noso organismo, non as que fan as funcións, pero unha proteína pode ter múltiples funcións, e esas funcións están en determinados trocitos. Entón, se ti colles un trocito que está implicada nesa función, podes deseñar un péptido igual e interferir ca proteína por competición, digamos. E ese péptido modifícalo químicamente no laboratorio para xerar unha estrutura máis estable
mellorar as súas propiedades farmacolóxicas e pódese utilizar como un fármaco. E iso nos facémolo no noso laboratorio en colaboración con distintos grupos de química computacional e química biolóxica, como é no caso do grupo do CICUS, o que solemos traballar. Entonces, como para nos esa metodoloxía, esas ferramentas son o día a día do noso laboratorio, pois ocorreuse nos a idea que igual podríamos diseñar péptidos para interferir entre a interacción da proteína do virus, que se chama a proteína S, a proteína espícula, chamase en castellano, co receptores das células humanas para evitar a súa entrada e tamén para evitar a súa fusión. Podríamos utilizar unha combinación de péptidos para interferir con esas interaccións e así facer que o virus non poda entrar nas células e, polo tanto, non poda convertir, digamos, a estas células en fábricas de virus e para parar a infección. Esa foi a idea que se nos ocorreu a nós porque a metodoloxía coñecémola. Polo tanto, é unha idea bastante asequible. O que pasa é que nos pedimos un proxecto porque en estos proxectos hai que ser realistas. Se ti consigues un fármaco, eso sería fantástico, pero a ciencia leva o seu tempo, leva moito tempo. Non é cuestión de un ano, de dous ou de tres. E nós, como son proxectos que solamente van a financiar durante un ano, pois entonces pedimos o proxecto co obxectivo de diseñar, porque eso sí que o sabemos facer, e de testar, de estudiar a súa actividad en sistemas in vitro no laboratorio. Que é un test rápido e fácil, e durante un ano podríamos testar como uns 10 péptidos, 10, 12 péptidos. Si de esos 10 péptidos encontramos un par de péptidos eficaces e que podamos combinar, entonces habría que facer os estudios en vivo en animales, pero eso ya sería un paso que está fora do noso proxecto porque solamente nos deixan aplicar durante un ano. E durante un ano hai que ser realistas, non se pode facer demasiado, pero bueno, como conocemos a metodoloxía, podríamos aportar, digamos, algo. No, pero claro, fiando co que decías ti de que de non deixar de financiar outros proxectos, é dicir, que de outros proxectos poden hacer a solución ou pode estar xa a solución para a pandemia que estamos sufrindo agora, non? Vos estabades co voso proxecto, non existía o coronavirus, bueno, non sabíamos do coronavirus e resulta que pode que algo do que estabades traballando sirva para paralo por un momento. Sí, exacto. Cantas máis ferramentas teñamos, cantos máis grupos de investigación haba, cantos máis mentes pensantes haba no mundo e cantas máis infraestructuras científicas teñamos, evidentemente vamos a ter máis probabilidades de facer frente a unha crisis como esta, en este caso contra a COVID-19, que si non temos esas ferramentas. Eso sí, explicástelo moi ben, sí. Claro, non pensaba xa caer tan axiña nisto, pero xa dixen cando estuvo a semana pasada Iria Veiga, a Raíña Vermella, por aquí, para falar un poquinho tamén así de ciencia. Isto non se soluciona metendo cartos agora de golpe, moitísimos cartos, os científicos veñan a investigar. Isto leva o seu tempo, como decías, isto hai que investigalo de antes. Es decir, no se vale. Hay que meter los cartos ahora para las enfermedades del futuro. Claro, a investigación, ahora mesmo hai unha necesidade de información excesiva. Entonces, bueno, estamos esperando por la vacuna, estamos esperando por un fármaco eficaz, estamos generando moitas expectativas, pero porque os medios de comunicación requieren esa información. Eso está ben, porque pon a ciencia no noso día a día. O que pasa é que a ciencia non funciona así e tamén pode xerar unha resposta, sabes, de sentirse defraudados, non? Non nos podemos sentir defraudados porque a ciencia non funciona así, a ciencia necesita moito tempo. E agora sí, estáse quitando un montón de burocracia para acelerar, por exemplo, que se desarrolle a primeira vacuna, pero hai que ser realistas. Si desarrollamos unha vacuna en menos de 2 anos, eso xa sería un éxito e un hito histórico. Si o facemos en un ano e medio, bueno, tamén super histórico, pero tamén temos que ser conscientes que nadie nos vai asegurar que vayamos a encontrar en un período de tempo tan corto unha vacuna eficaz e segura. Polo tanto, temos que estar preparados para iso. Eso non significa que a ciencia que se fixera fora mala ou que a ciencia non é rentable, non. O que pasa é que a ciencia non funciona así. A ciencia requiere tempo, requiere moito tempo, porque partimos de algo que non coñecemos e partimos de hipótesis humanas, que son as que propoñen os investigadores. E moitas veces, pois, a naturaleza non vai por ese cauce e vaiche desviando por outro. Polo tanto,
Eso, a ciencia necesita tempo, necesita infraestructuras científicas e necesita financiación. Canta máis infraestructuras teñas, e cantas máis científicos teñas, máis probabilidades de que teñas éxito. Pero non, a ciencia non asegura o éxito en 2 anos, nin en 3. Todo requiere, é como un puzzle, eu sempre o digo, cando empezamos un proxecto de investigación fai 10 anos, vamos peza a peza, e de repente cerras o puzzle, pero igual pasou 10 anos desde que empezaste ese proxecto de investigación. Entonces temos que ser conscientes de eso. Igual que os ensaios clínicos, que hai agora un montón de ensaios clínicos en marcha, que son realmente fármacos que se utilizan para outras patoloxías e que se están probando para a COVID-19. Estáse creando moitísima expectativa sobre esos ensaios clínicos. E o máis probable, porque a experiencia científica nos di eso, o máis probable é que esos fármacos non vayan a funcionar para a COVID-19. Pode que axuden parcialmente a algúns pacientes a recuperarse. Por exemplo, o mesmo pasou co Alzheimer. Co Alzheimer dedicouse moitísimos millóns de euros a xerar novos fármacos sin coñecer a base do Alzheimer todavía. Resultou claro, non en un fracaso, porque evidentemente a ciencia non é un fracaso, simplemente que che vai levando polo camiño pois que corresponda, non? Pero é que primeiro hai que xerar ese coñecemento, esa base para poder desarrollar novos fármacos. E iso requiere tempo. Polo tanto, eso, estamos xerando moitas expectativas e temos que explicarle á sociedade que a ciencia non funciona así, que non se poden acordar de Santa Bárbara cando chove, que digamos que é a resposta favorita ahora mesmo dos científicos aos políticos. Eso, que a ciencia requiere tempo e sobre todo requiere infraestructuras e inversión. Se hai infraestructuras e hai científicos suficientes no país e en todo o mundo, hai maiores probabilidades de que cheguemos con éxito a algo. Se non hai infraestructuras científicas, non podemos exigirlle peras ao olmo. Entonces, eso, por exemplo, o Xunto de Galicia teno que tener moi claro, porque eu desde que cheguei aquí no 2010 non vin xerar grandes infraestructuras aquí en Galicia, e a verdade é que necesitamos mellores infraestructuras, porque estamos nunha situación bastante precaria a investigación a nivel galego aquí. Estámoslo facendo moi ben, porque hai moi bons investigadores en Galicia, pero necesítanse infraestructuras, é urxente. Chamamento a toda a xente que nos está vendo que nos podemos decidir se se fan infraestructuras ou non. Hai métodos, os que máis coñecemos, é votar, pero tamén se pode protestar e insistirlle a quen nos gobernan de que dean cartos, bueno, investan cartos onde agora se precisan, neste momento e para o futuro. E se preguntar porque, bueno, recordar que falei con Iria a semana pasada sobre que a situación de moitas investigadoras e investigadores está sendo moi precaria, é dicir, que están casi traballando por amor ao que sería a ciencia, porque estamos falando de que hai iso, investigadores e investigadoras que están con soldos que se a xente os houbera, botar esas mans á cabeza. É dicir, hai que tamén mirar por eles e coidalos e que non marchen, porque están marchando. Sí, esa é unha deficiencia aquí en Galicia tremenda. Aquí a precariedade é a norma a nivel científico e sobre todo a nivel hospitalario. Fíjate, a nivel hospitalario non existe a profesión de investigador, existe calquera outra profesión que te podas imaginar, pero non está regulada a profesión de investigador, non existe carreira investigadora. Estamos todos contratados pois con diferentes salarios, uns en fundacións biomédicas, outros en recursos humanos do Sergas. Vamos, hai un caos total e son incapaces de arreglalo porque non lles interesa a ciencia, non apostan pola ciencia, eso está claro. O sea que no momento que a sociedade lle exija que lle presten atención á ciencia, entonces os políticos vanlle a prestar porque un voto vale. Pero hasta que a sociedade non o exija, eles teñen outro tipo de preocupacións porque non creen no valor da ciencia. É moi triste que pase eso neste país, pero sobre todo en Galicia non se cree. Entonces, bueno, é algo que se si a sociedade non exige, evidentemente os políticos non van a facer nada. Igual que pasou co 8M, hasta que os políticos lle viron as orellas ao lobo, non se facían políticas de igualdade. E agora, bueno, empezanse a facer, pero agora están atentos a eso. Antes non. Entonces, hasta que a sociedade non reclame máis ciencia, pois non se vai a facer. Por exemplo, no caso de Barack Obama, que foi unha persoa que apostou moitísimo pola ciencia en Estados Unidos. Él comentaba que él, eso de que inventen otros non iba con a súa política científica. Él comentaba que él quería que os nenos de Estados Unidos
non fóramos grandes consumidores do que inventaban outros países, sino que fóramos grandes pensadores e grandes soñadores, porque iso ao final iba a repercutir na economía do país, iba a facer que Estados Unidos fose un país máis rico e que eses nenos non tuveran que marcharse do país para poder realizar os seus soños e para poder inventar aí, para poder xerar riqueza no seu propio país. Esa non é a mentalidade que existe en Galicia, mais a que existe en España. A mentalidade que existe en Galicia é que inventen outros. E iso que inventen outros ao final sale moi caro, porque agora temos que comprar os test a Corea do Sur, a Alemanha, a China, etcétera, porque nós non temos esa capacidade, esa infraestructura para inventar de forma tan rápida este tipo de test e producilos aquí. Por lo tanto, o que inventen outros sempre sale moi caro, sempre. Eu que me, bueno, por tamén circunstancias da vida, non resido, non en Galiza, tuveme que mover por temas de traballo e atopeime con moita xente que era eso, investigadora, que se dedicaba a ciencia, todos anhelaban con voltar, pero decían, e a onde volto? Se eu non teño traballo ao lado meu, teño que quedar nestas cidades, que hai grandes laboratorios onde me están pagando ben, é dicir, non vou a renunciar a unha boa vida, e marchar para lá. Por exemplo, falaban non de que bueno, as investigadoras e investigadores que estades no país, pois estades casi por amor casi ao país, e a ciencia donde a estades facendo, porque, claro, o trato non está sendo moi bo. Pero bueno. Pois non, o trato é penoso. Aquí a verdade é que estamos porque nos gusta vivir en Galicia, porque temos moitísimo apego á nosa terra, pero a verdade é que sempre vamos en contracorriente. Bueno, é moi triste, a verdade, pelearse ca administración e que non entenda necesidades básicas. Bueno, sí, todos temos salarios precarios, eso podo confirmar, sí, pero vamos, non teño ningunha intención de corregilos, é certo que a sociedade yo exija, eles non teñen ninguna intención de corregir. Bueno, o perfil dos gestores científicos en Galicia é un perfil baixo, é dicir, non temos grandes gestores científicos en Galicia, esa é a realidade. Voxe pasar agora algunhas preguntas que mandaron. A primeira que chegou, fíxome moita gracia, porque, claro, eu fixen unha historia presentándote a ti, e despois subí outra historia para que che mandaran preguntas. Unha rapaza... Ai, a ver se atopo... Ah, cago na mar... Vale, mesturáronse. Vale, non a vou atopar porque subín agora outra historia. Preguntábache, hai sitio para unha postdoctoral? Para traballar Ah, contigo. no meu grupo. Sí, bueno, no meu grupo de investigación ahora mismo sí, porque concederonos un proxecto europeo. Bueno, empezámoslo ahora en marzo, ahora estamos aí un pouco máis parados por esta situación, pero sí, vamos a sacar unha serie de contratos para contratar entre eles a alguén postdoctoral, a un investigador ou investigadora postdoctoral, así que esté atenta. Se esa rapaza que mandou esa pregunta está vendo agora isto, por favor, que entre na vosa web e que xa mande o currículum e todo o certificado que Qué mal. coller. En breve empezaremos a sacar, sí. E hecho preguntar, sei que é moi difícil responder, a onde nos vai levar isto? Porque, claro, a xente quere sair, falan de que pode haber un rebrote en outubro, queremos, como todo mundo, non? Quere abrazar a súas familias, a xente que está separada. Cando se vai poder facer? No verán, habrá que esperar máis. Bueno, eu a verdade é que non son capaz de responderche esa pregunta porque, bueno, polos datos que vexo parece que... Non, non, eu non che podo responder, a verdade, porque non teño datos, non son epidemióloga e non me atrevo a responderche. Pero sí que hai algúns modelos, aínda que os modelos que teñen tamén isto que din, estes expertos están de acordo con isto, estes expertos non. O problema é que nos faltan datos, é dicir, non hai datos suficientes como para facer cálculos demasiado, como se dice, con unha predición moi acertada. Pero bueno, hai predicións que din que bueno, que cando salamos vamos a ter que salir mantendo a distancia e máis con medidas como mascarillas, etcétera, que probablemente volvamos a sufrir varias olas de contaxio, como ocorreu con outras epidemias que máis ou menos tuveron unha duración aproximadamente de 2 anos. E según os virólogos, os expertos comentan, como Luis Enjuanes, por exemplo, do CNV, comentan que a medida que pasa o tempo, pois os virus, este tipo de coronavirus suele ser menos letal, vamos, que se suele atenuar un pouco máis, pero a verdad é que eu non che podo responder porque non sabría dicirche. Igualmente que ti, cando leo estas publicacións científicas que salen, pois velas que son moi que hai que collelas un pouco con pinzas, non? Porque faltan datos, esa é a realidade, que falta información.
Que todavía é moi pronto, vamos, estamos ante unha pandemia nova, dun virus novo. Vou facer unha pregunta así un pouco antropolóxica de vai cambiar os nosos hábitos do día a día, pero non digo de aquí a uns meses, un ano, pode que cambie esta pandemia, pode que cambie isto xa de darse dous bicos á hora de presentarse, que xa comecemos a falar cunha certa, parecer un pouco londinenses, non? Eu con Gracias. distancia. Sí. Pode ser, polo menos os primeiros meses seguro que sí, porque a todos nos dá respeto, ¿no? Despois de que pase, bueno, unha vez que consigamos pasar, porque pasar vai a pasar seguro, eso seguro, que tardemos máis ou menos, pero supoño que unha vez que pase, pois que nos olvidaremos e volveremos a retomar as nosas costumbres que son fantásticas, ¿no? A de dar besos e abrazos. Pero sí, supoño que durante os primeiros meses pois todos estaremos tendremos máis precaucións. Pregúntanse por aquí se a solución chegará cando todos nos inmunicemos. Eso decía o Boris, ¿no? Sí, bueno, eso eu tampouco me sinto moi segura a hora de responderche, pero é verdad que para superar unha pandemia non fai falta que a población todas teña que chegar a sufrir o virus. O Zika e o ébola non o sufrimos todos, ¿verdad? E tamén conseguiron erradicala. Esa estrategia é unha estrategia máis económica que científica. ¿Sabes? É dicir, ven, temos que sufrirlo todos, salgamos todos á calle, como ahora, ¿no? Que todo mundo quere salir, que salan os nenos, que salan todos. En total, temos que collela canto antes, mellor. No, pois, eu non creo nesa estrategia, porque con outras epidemias en outros países, pois conseguiron parala con medidas de distancia interpersonal, social, e non se necesitou que a población se inmunizase. Ademais, que cantas máis precaucións e medidas teñamos, pois máis posibilidades temos de chegar a que dentro de 2 anos ou dentro de 1 ano e medio, se é posible, pois haxa unha vacuna que nos axude a non ter que pasar a todos. Pero aínda así non temos por que pasar a todos, é dicir, que o virus podes atenuar con medidas adecuadas. Y he hecho preguntar tamén polo papel da muller na ciencia. Ti eres científica, es muller, estou seguro que o papel que pode ter un home ou unha muller na ciencia é totalmente diferente tanto para acceder a, pues iso, a proxectos ou a diferentes ascensos, por decirlos así, ¿no? ¿Qué experiencia nos podes transmitir ti niso? Bueno, é verdad que na ciencia é un problema que pasa en moitas outras profesións, non? Que cando somos xóvenes, pois máis ou menos temos as mesmas oportunidades, pero chega un momento que si eso de dar o salto a un puesto de toma de decisións, digamos, ou de pois ese salto, ese techo de cristal está aí. Vamos, non fai falta que eu che diga que exista porque os números son o que o concluyen, vamos. E despois, ademais dese teito de cristal que non somos capaces todavía de superar, que hai moitos máis directores científicos, hai moitos máis gestores, homes en ciencia que mulleres, máis jefes de departamento, máis catedráticos, etc. Ese teito de cristal que está aí, que non somos capaces todavía de superar, tamén vai acompañado cos prejuicios típicos asociados ao masculino e máis ao femenino, non? E, de feito, hai un estudio en Estados Unidos que se fixo na Universidade de Yale, que o que facían era dar dous currículos idénticos a diferentes profesores de diferentes universidades, unha J, se diferenciaban unha J, pero nadie sabía quen era John ou quen era Jennifer. Pois aos que lle pois eles catalogaron como máis capacitado e ademais había que subirlle o salario. En cambio, Jennifer, que era a mesma J, pois consideraban que por ser Jennifer pois estaba menos capacitada e tamén recomendaban baixarlle o salario. E todo eso dou lugar a que había un 20% de, digamos, de un 20% menos de posibilidades para Jennifer de conseguir esa posición. Entonces, ese problema existe. Ese problema existe. Hay otro estudio publicado en Science, es decir, que as mulleres temos menos probabilidades de conseguir un proxecto por prejuicios de género, que mayoritariamente son inconscientes e que por eso está ben que se fale do problema para que todos seamos conscientes de que existe, porque as mulleres estábamos, digamos, pois, como se dice, pois para outras tareas, non? Estábamos en outras tareas e os homes, por exemplo, cando educamos aos nosos nenos, non? Os nosos nenos compramoslle legos, avións, robots, en cambio as nosas nenas compramoslle cosas, bebés, carritos,
cosas para ir a compras, ¿sabes? Entonces, aí xa estamos generando un sesgo de género, un prejuicio. E, de feito, hai un estudio en Science que di que as nenas, a partir dos 6 anos, cando ti lle mostras unha idea genial, elas asocian esa idea a un neno ou a un home, e non a unha muller. Eso ocurre a partir dos 6 anos. Eso, si ocurre a partir dos 6 anos e non antes, significa porque nos estamos lle dando ese mensaxe ás nenas para que elas se crean menos intelixentes, menos capacitadas, non? Pero bueno, son prexuicios de xénero que temos que ir combatindo pouco a pouco e que o temos que facer xa cos xoguetes desde que son pequeniños os nenos para que non sintan esas diferencias. De feito, neste estudio de Science, as nenas sacaban mellores notas que os nenos, pero iso non era suficiente como para elas mesmas creerse máis intelixentes que eles. Entonces, temos un problema, un prejuicio aí que inconsciente que ven dada pola nosa educación, e fíjate, a nosa educación sigue sendo a mesma que a que recibiron nosas nais e as nosas abuelas. É dicir, todavía non cambiamos demasiado, e temos que empezar a cambiar eso. E hai que dicir que non creo que se malinterprete, é dicir, creo que aínda queda moito camiño, pero que antes as facultades de ciencias só había homes, agora xa hai mulleres, pero que comentabas ti, hai moitas mulleres estudando, traballando, pero que aínda non están nos postos de dirección, e a mellor esa batalla de que as mulleres tamén pasaron ao campo da ciencia está, non está superada, digo, quero, si quero aclarar que non está superada, pero que xa se dou un pasiño. Falta romper ese teito de cristal e dar un pasiño máis que chegue a equidade e igualdade aos postos de mando, que é onde está Sí, importante tamén. porque mulleres hainas, que sempre di, no, aquí todavía non hai suficientes, todavía non chegaron a esa idade, pero é que xa fai máis de 3 décadas que as mulleres se licencian, ou sea, xa hai máis de 30 anos que hai tantas mulleres como homes en licenciaturas, ou que as mulleres se licencian ao mesmo nivel que os homes. Entonces, as mulleres xa deberían estar en esos puestos, e non están. Despois tamén hai, por exemplo, en prensa, sempre trátase, incluso nas fotos, de forma inconsciente, trátase diferente a unha muller científica que a un home científico. Por exemplo, moitas veces escoitamos, onde estará o próximo Einstein? E por que non decimos, onde estará a próxima Marie Curie? Non? Sabes, son cousas inconscientes que temos que empezar a visibilizalas, por iso é importante visibilizalas para que todos, de forma inconsciente, eliminemos ese tipo de prexuicios, que ao final témolo todos, homes e mulleres. Entonces, Que te levou a ti a meterte no mundo da ciencia? Que fixo así na túa vida que dixo, non, non, eu son científica. pois eu empecé en farmacia e a verdade é que, bueno, a min encantábame farmacia, pero no segundo ano de curso pois empecé a interesar, gustaban moito as prácticas no laboratorio, etc. En segundo curso pois empecé a interesar e despois en cuarto curso pois xa me quixen meter nun laboratorio, metíme no laboratorio de química, de bioquímica, perdón, na facultade de farmacia a facer o que se chamaba antes a tesina, que era bueno, ahora fan un traballo de fin de grado. Bueno, empecé aí e xa non salí, xa supen que será o que eu quería facer, investigar. Como é o día a día dunha científica? Porque, claro, eu, por exemplo, creo que moita xente temos unha visión moi de Big Bang Theory, de, bueno, uns científicos que son moi colegas, que xogan a videoxogos. Que é o día a día dunha científica? Que se fai algo diferente? É unha vida totalmente normal, só que nun laboratorio? Bueno, a verdade é que é un traballo apasionante no sentido en que estás sempre aprendendo algo novo. É dicir, todos os días, aínda que todos os días faz o mesmo, porque eu no meu caso, chego ao laboratorio, séntome no ordenador, empezo a escribir proxectos ou a ler artículos, preparar, diseñar, digamos, que vamos a facer para facer estos. Máis ou menos ten unha rutina, pero dentro desa rutina sempre estás aprendendo cousas novas, é dicir, sempre salen artículos interesantes, coñecemento novo que che dá novas ideas a ti. A verdade é que nunca te aburres porque sempre tes ese gusanillo. Entonces, bueno, é un traballo que é vocacional, digamos, porque a ciencia requiere moitísimo esforzo, tanto físico como intelectual, porque facer experimentos tamén requiere moitísimo esforzo, pero é algo que che gusta. Cando fas un experimento, estás facendo algo novo, estás aportando un novo coñecemento a algo. É unha idea que surxeu de ti ou que discutistes co teu supervisor, pero que ao final é a túa idea que vas a demostrar ou non ti. Normalmente non sale nunca nada, é dicir, normalmente
casi todos los experimentos son fallidos, e despois de repente pois sale un, e por lo tanto é moi frustrante. Despois de repente sale un e xa che cambia toda a perspectiva e xa te animan porque xa estás indo polo camiño que bueno, estás abrindo unha liña, digamos, de unha liña nova. Pero bueno, sí, é algo apasionante, a verdade, a ciencia é algo que merece a pena, pero bueno, requiere moitísimo traballo. Eso, a ciencia requiere moitísimas horas de traballo. O sea, que ademais ten que ser vocacional, porque senón é imposible, non te podes dedicar á Si ciencia. tienes que escoger algo súper positivo, otro que es esa negativo, a tu carrera profesional hasta el día de hoy, ¿qué serían esas dudas, esos dos momentos? Dos momentos, positivo. Bueno, a min do positivo da miña carreira, ademais de todo, de que sempre che mantén aí activa, a última, ademais, no teu campo de traballo é que te sintes de utilidade, non? Porque dis, bueno, igual o que estamos facendo ahora pode servir a alguén no futuro. Aparte de eso, a mí o que máis me gusta do meu traballo é supervisar a xente xoven e despois ver como van crecendo. Eso para min é unha das maiores satisfaccións que teño. Por exemplo, a unha das miñas, bueno, as miñas primeiras doctorandas foron Paula Carpintero e Raquel Gago. Paula estivo en Londres durante 2 anos facendo un postdoctoral na Queen Mary University e agora está de volta no laboratorio. Raquel pois está en Noruega traballando, gana o doble que a min en un laboratorio, bueno, ten ali xa a súa vida, que a súa parexa e tal. E a verdade é que a min eso faime sentir moi orgullosa porque velos crecer bueno, é unha das partes máis bonitas do meu traballo. Das que menos me gustan, pois non sabría dicirche. Lidiar cos gestores e coa administración en general, porque o interés que ten en promover a ciencia aquí en Galicia é nulo. Esa é a parte máis odiosa que máis odio da miña profesión ahora mismo. Do resto, creo que non teño así moito. O único que tamén a presión por publicar constantemente, que, por exemplo, a min costa de moito traballo cerrar un proxecto ou un traballo porque sempre hai algo novo máis que queres añadir. Chega un punto en que telo que cerrar sí ou sí porque non che queda máis remedio porque se non publicas X publicacións en X anos, pois vai a ser máis difícil conseguir financiación para os próximos 3 anos. Esa presión constante de ter que cerrar porque sí, pois tampouco me gusta en xeral. Costa de moito cerrar proxectos. Sí. Que non me gusta. Que lle dirías ti, non, a xente nova que nos está vendo, porque Instagram é unha canle onde hai moitísima xente nova escoitando, para animalos a introducirse no mundo da ciencia, non? Porque moitas veces temos unha barreira mental de que a ciencia é iso, algo super difícil de entender, que imos a fracasar, e ao final non é tan así. Se ao final estudas con moito esforzo, che gusta, evidentemente, é un camiño bastante bonito. Sí, no, a ciencia non é nada difícil, podo decir de aquí, non. Ademais, é tan específica, é dicir, ti traballas en un proxecto tan específico que, bueno, pode que che leve uns meses chegar a meterte dentro do proxecto, sabes, a controlalo, pero vamos, a ciencia non é nada difícil. O único que che ten é que interesar moitísimo porque tens que ler moitísimo, porque requiere un esfuerzo enorme no laboratorio, pero a verdade é que a ciencia é super bonita. Eu agora mesmo non podo facer traballo experimental, pero envidio aos meus chicos cando os vexo ali falando entre eles, facendo experimentos, digo, ah, que suerte teñen. Pero a verdade é que a ciencia non é nada difícil, simplemente requiere que che guste, que tenche que gustar moito, e tens que ter moita vocación, e tens que ter claro que a ciencia requiere un esforzo enorme, é un traballo enorme, que está super infravalorado por parte dos nosos políticos, pero é un traballo enorme, sí. Tengo que confesar aquí delante de todo el mundo que yo iba por bachillerato de ciencias. Yo iba con un poco de idea de estudiar biología cuando rematara. Y la profesora de biología sentó un día y dijo: Mira, sé que te encanta biología, disfrútala muchísimo, pero que te vas a matar en química orgánica en cuando entres, porque a mí la química ahora se me fatal. Y dijo: Yo de ti buscaba otras opciones por si acaso. Y al final, bueno, Pues decantaron otras opciones, pero yo no estaba feito para ir por el camino de la ciencia. bueno, non creo, eu creo que os profesores non deberían dar esas recomendacións, porque
Nunca é distinto o que se estudia na facultad ou o que estudias durante a carreira, durante, bueno, al menos durante o bachiller, vamos, que non ten nada que ver o que estudias en bachiller co que estudias nas carreiras. Eu creo que esas costumbres de decirlle, "No, no, os alumnos, ti non vayas por aquí", no, que teñan costumbres de decir, "Ti eres bo en isto", pero que non limiten, eso non se debe facer, non se debe limitar, porque igual eres un científico fantástico, vamos, non, non ten nada que ver o que estudias despois co que estás traballando no laboratorio. No. Espero que a mi abro que teña Instagram. Sí, a que lle quede claro que non volva No creo. a No. quitarnos ningún talento. Sí, yo podría ser un gran biólogo, estaba aquí. Nada, mentira. Estamos tocando un tema, pues eso, que es importante, que ahora mismo es bastante serio, pero bueno, está siendo bastante amena, es decir, no está siendo como muy, muy, muy serio. Sí, ¿qué es lo que más deseas cuando esto remate, hacer en no tu día a día? Pois fíxate, outro día falaba con unha psicóloga que coincidí nun programa de televisión. Comentáballe que a min, se me fai esa pregunta a alguén, non sabría que responderlle, porque estou tan... estou na casa, estou máis ocupada na casa que fora da casa. Entonces non se me ocurre que quero facer, non son capaz de pensar. E, evidentemente, encantaríame dar un paseo por aquí na playa en Bastiagueiro, porque me encanta pasear pola playa. Pero non sabría dicirche que vou facer. Ir a un restaurante tamén, supoño, pero non sabría. Estou en un momento, non sei se apático ou se estou tan ocupada que non son capaz de plantearme que me apetece facer, pero A mí me preguntaron otro día eso. qué me gustaría comer, si pudiera pedir un deseo, qué me gustaría comer. Y dicen, patacas bravas con alioli, una cerveza en una terraza. No pido más. Ah, bueno, sí. Sí, ahora que o dice con un rayito de sol. Sí, Sí. con sol. No pido más. Sí. Onte estivo Marcos Pereiro, o actor e humorista. Fixo así como unha especie de xogo de deixar unha pregunta a persoa que ve o día seguinte, porque non se anuncia a persoa ata que a mí me sae ás tantas da mañá subir a foto de quen vai vir, basicamente. Ese é un método que hai aquí implementado. Deixo unha pregunta a ti que traballando na Coruña, vivindo na Coruña, supoño que xa sabería a resposta. Pero a pregunta é: ¿De quién es más? ¿Do Depor, do Celta o do Lugo? Bueno, son máis do Depor. Pero tamén son do Lugo e tamén do Celta. Téñolle cariño aos tres, porque ademais eu non son de A Coruña, A Coruña, eu son de Porto do Son, entonces téñolle cariño aos tres, teño que decir, pero é verdade que ao vivir aquí na Coruña, o Depor é verdade que na Coruña síntese moitísimo. Son dos tres son máis do Depor. ¿Y ti qué pregunta le dejarías a esa persona que viene mañana? Sí, la pregunta que a ti te apetece. No me estoy escuchando. No sé si me estás escuchando, si te están escuchando. Hola. Sí, ahora Ahora. sí, es que se perdió la conexión. Sí, ahora sí. Hola. Hola. ¿Escóitesme Ahora ahora? sí, ahora sí. Vale, sí, retomamos, sí. ¿Qué pregunta le dejarías? ¿A quién? Perdona, que no te escoité antes. Sí, como Marcos te dijo una pregunta a ti, ¿qué pregunta le Ah, dejarías a la vale. persona que venga mañana? Pues qué pregunta, qué difícil. ¿Qué aprendería? ¿Qué foi o que máis qué lección se leva deste tempo recluído na casa? ¿Qué é o que máis lle impactou, no? ¿Podesme repetir la pregunta, por favor? ¿Qué es lo que más impactó de este Sí. momento, del confinamiento? Sí, claro, que o que o que cree que leva aprendido, ¿no? De esta experiencia. Eu sei quen é. Creo que a resposta pode ser intensa, porque a xente que nos está vendo, que sabe que apunte ahora para mañán, ás 8:30, esa verá a resposta. Pero puede ser intensa. ¿Qué aprendiste ti respondiendo a tu pregunta? Bueno, pues
Aprendín que bueno, a valorar as pequenas cousas que facemos no día a día, no? Que sempre andamos con un montón de prisas e nunca temos tempo para nada. Bueno, supoño que vivimos nun mundo loco, no? De todos estamos super ocupados. E igual convendría retomar antiguas costumbres, no? Vivir un pouco máis lento, digamos. Creo que esa é a lección que todos os días me plantexo, que digo, sempre vivimos a 1000 por hora e nunca encontramos tempo para as cousas que realmente son importantes. Sí, creo que sí, esa. ¿Crees que esta situación vai facer mudar as cousas ou vai empeoralas? Ojalá, non o sei, supoño que dos grandes problemas do mundo ao final sempre se aprendeu algo, no? Pero esperemos que sí, que algo aprendamos, que vivamos un pouquiño máis despacio, non nesta locura que vivimos no día a día, nesta competitividade continua en todo, todo ten que ser urxente para xa. Tamén que aprendamos a valorar, a disfrutar do noso día a día, non? A disfrutar do tempo libre, da nosa familia, etcétera. Espero que sí que aprendamos algo, porque a verdade é que vivimos a un ritmo vertiginoso. Supoño que dirixindo proxectos, Bueno. o teletraballo é un día a día para ti. Sí, pero bueno, eu teño que decir que ao estar na casa, bueno, eu estou aquí na miña casa con a miña parexa, máis que a miña peque, e con dous perritos, pero na casa eu non son capaz de traballar ao mesmo ritmo que traballo no laboratorio, verdadeiramente esa peque que está continuamente interrumpindo porque tamén necesita que lle prestes atención, evidentemente necesita xogar e despois tamén ten o cole, entonces bueno, temos que dividirnos entre eu e a mesa miña parexa que estamos os dous traballando, pois axudarlle cas tareas do cole. Entonces, bueno, ao final non é o mismo traballar agora mismo en esta situación COVID que traballar teletraballo, digamos, non é teletraballo que digamos, é situación COVID, digamos. Pero bueno, o sea que o meu rendimiento é o mesmo, evidentemente. Cole, como vai? Porque estamos falando con profes, hai moitos alumnos e alumnas que ven estos directos, e o telecole ata aquí. Ninguén quere saber nada do telecole. Cole. Bueno, a miña como todavía pequeniña, ten 6 anos, vai a cumplir agora 7, pois está bastante contenta e tampouco lle poño moitas actividades, para ela suficientes, sabes? Son menos cousas fáciles. E ten así algunha conexión cas profesoras e, bueno, leva bastante ben. Ela gusta, e como bota de menos as súas amigas e tal, os seus amigos, pois entonces gusta esa interacción o día a día. Despois, unha vez que pasan o que pasa, bueno, que fai todos os seus traballos e que atende as profesoras, despois, bueno, están a investigan todas as partes e cada día encontra unha cousa nova en algún sitio, que é un peligro eso, pero bueno, no resto todo ben. Supoño que a materia que máis botan en falta todos os cativos e cativas é o recreo. O resto, un pouco... Sí. A nos exígenos, di mami, ahora toque recreo. ¡Sí! Sí. ¡Qué grande! ¿Cuándo estamos? Y he hecho una pregunta que bueno, o primero pensé, porque é unha pregunta que fago sempre, xa por tradición dos directos, pero dixen, nin de broma vais a ir o tema, pues facelle pregunta esta pregunta, porque é unha pregunta eso chorra, que a xente vai dicir, Carlos, que carallo estás facendo preguntas a unha científica así. Pero a pregunta é, filloas ou orellas? Filloas, creo. Sí, filloas. E claro, estás moi preto estás moi preto do que sería Betanzos. Onte Marcos Pereiro pois clamou o berro aí no ceo sobre a xente que lle gusta comer a tortilla con cebola. El decía que a tortilla nunca leva cebola. Para ti, unha boa tortilla leva cebola, estaba enfeita, ten que o ovo correr. A min a tortilla de Betanzos encántame, pero eu prefiro a sin cebola, pero se me poñen tamén a como Pero igual. co ovo se desfaga. É que o ovo, sí, co ovo sin facer, sí, a min gustame así. Típica de Betanzos, básicamente. Sí, típica de Betanzos. Pues alegro moito. Creo que cando reflexionaba, ¿no?, sobre facer estas preguntas, creo que hai que quitarle moito ferro á situación tamén. É dicir,
non, porque eu pensaba que iba a ser unha entrevista moi seria e tal. Grazas a Deus non foi así. Que quiso que sexan amenas, que o tema hai que tratalo pois coa certa seriedade que debe ter, pero tamén hai que iso, quitar ferro a estas cousas, non emparanoiarnos máis do que estamos todos e todas. Sí, hay que desconectar un pelín e tamén reírse e desconectar un pouco da información, porque temos tanto exceso de información que ao final eu creo que é un pelín agobiante. É unha situación que nós non podemos controlar, simplemente podemos axudar quedándonos na casa e iso non significa que teñamos que estar pasando mal, é dicir que, bueno, Que deixemos traballar a xente profesional como a ti, que está exacto. investigando, ao profesional sanitario que está atendendo xa a xente Sobre todo personal sanitario, que está padecendo sí. esta enfermidade tamén, nos facer Sí, o que nos mandan. e cuidarnos, psicológicamente é importante que nos cuidemos, que facamos cousas que nos gusten e que nos alegren o día a día. E reírnos é moi sano. Sí, totalmente. Pois, María, moitísimas grazas por bueno, agasallarnos con esta gana que teño do teu tempo e agradecer tamén a Nada, todo o mundo que estivo igualmente. conectado. Sí, bueno, xa ves, foi o meu primer Instagram. Que anímate, que non Moitas sexa o gracias. último, porque como dicía Iria, hai moi pouca xente divulgadora de ciencia nas redes. Sí, é verdad que os científicos non salimos moito do laboratorio e deberíamos salir un pelín máis para que se valore un pouco máis o traballo que facemos e tamén como para informar, ¿no? O sea, que somos capaces de discriminar a información por defecto do noso traballo, ser críticos, pois está ben que nos saquedes do laboratorio e que tamén contribuíamos de alguna forma, ¿no? a informar as sociedades. Eu creo que se vos poñen unhas webcams, unhas GoPro nos laboratorios, a xente estaría enganchada ao vosso traballo, eh? Sí, podemos facer un gran hermano. Total. A NASA creo que xoga un papel de marketing moi bo. É verdade que eles xogan co espazo, cohetes e todo iso, pero souberon manexar bastante ben o marketing este de facer iso a través das súas canles, pois iso, non? Que ti ao mellor te conectes ao seu canal de YouTube, estás vendo a Terra desde milleiros de quilómetros ali, hola. Ao mellor nos laboratorios Sí, tamén. bueno, xogan con ventaxa, Pois moitísimas grazas, María, e grazas a toda a xente que nos estivo vendo hoxe, e mañá outra vez directo por aquí. Moi ben, moitas gracias a vos. Gracias, Carlos. Unha aperta moi forte. Unha aperta, chao, chao.